Froilán Vázquez Sánchez abría este ano oficialmente as festas de Chantada. Veciño da vila e carroceiro de corazón e de acción durante moitos anos da súa vida, este recoñecido doutor en veterinaria que pasou pola investigación á empresa privada e agora exerce no alto funcionariado cun cargo na área de sanidade en Valencia, non perde un pen a súa vila. E máis é para gozar cos veciños da festa e da tradición. Un pregón cargado de emocións e alusión á esencia do rural desta comarca. Vázquez Sánchez, quen integrara parte fundamental en 5 ocasións da carroza gañadora do Folión, amosouse entusiasmado e agradecido á hora de protagonizar o pregón das súas festas. O corazón, fíxeno co corazón e pensando no pobo de Chantada. Os sentimentos que los me trae, nada máis. Que sentiches ti cando te chamaron para volver a dar, para dar o pregón este ano? Que foi a sorpresa decir, volvo a casa a dar o pregón? Pois mira, en principio un medo escénico, digo, que carallo vou a contar? Pero ao final, recapacitando un pouco, digo, bueno, pois vou a agradecer todo o que me deu o pobo de Chantada. Todos aqueles momentos, aqueles veráns, que a verdade que eso nunca, que forman parte xa dun, totalmente. Entón, foi todo unha experiencia. Quedouche algún carro por facer? Sabemos que destacaches moito na música, non sei se che quedou algún carro por facer, como da Academia do Modesto, ou algo que che gustaría facer se puderas volver facer carros? Pois mira, quedoume a ferrería, pero a verdade é que, bueno, pois había, daquelas era moi popular, pero sempre foi un oficio que me gustaría presentar. E aquí temos o relevo, non? Como te chamas ti? Jonathan. E gustaríache facer carros? Sí. Que che pareceu ver xa papá aí arriba? Moi bien, me gusta mucho. E gustouche todo o que contou? Sí. Gustache Chantada? Sí, mucho. Vemos o seguinte ano? Sí. A ver, viva Folión! ¡Viva Folión!